A ver, que pase o siguiente. 33, 2, 1. Moi buenas, doctor Bellino. Hombre, señor Risardo, que milagrazo usted por aquí, home. Teño que vilo ver a vos, que a mí non me vai ver ainda que saiba que morro. Non teña medo que non vou, home. Senta aí, home, senta aí, Dios mío querido. Ei, vai, quitas as carallar, home. Ando malo, ando malo. Man. Por nada, contémelo, home, a ver, que lle pasa, dígame. A cabeza. Últimamente vaiseme a cabeza muchísimo. No, pero usted o que se lle vai ao sentido nunha cabeza, home. Sei, sei o sentido, sei o que é, pero mal, Bueno, pero a ver, que síntomas ten, que nota. Pois a ver como lle explico eu para que me entenda usted. A ver, dígame. Eu estou ben Sí. e de repente xa non estou ben, non sabe? Moi ben, moi claro, Como non se me explique mellor, botamos aquí esta fin de ano e non arreglamos, A ver como lle digo eu estou ben, como agora, que agora vese que estou ben. Sí. Bueno, pois de repente, anúblaseme a vista, Nublo se lle viste. empeza-me a dar voltas todo de arredor, Dalle voltas todo. eu tamén. non sei que é o que teño. Home, pois, eu, polos síntomas que me está contando, ou meteu a cabeza no bombo da lavadora, ou ten a tensión baixa. Unha dos Bueno, dos. carallo, vou meter a cabeza. A miña muller lava ali no pilanco, nós lavadora non temos, que somos probos, ou pensa que é como os tíos. No, mire, eso seguramente teña a tensión un pouquiño baixa, Pode ser. ou quizás... Usted non será armático, non? Que carallo vou ser asiático? Eu son hallejo de toda a vida, home. Hallejo desde que nací, son máis hallejo co pulpa a feira, home. Vou ser asiático. Que non lle estou preguntando se é asiático. É lá o que di. Pregunto se ten asma. Hai arma teño tres. Como ten tres? Teño. Tiño unha superpuesta e dúas paralelas. Venga. Unha é do 16, esa xa casa non cazo con ela, pero teñolle cariño porque era do meu abuelo. Como anda do E aí, despois Dios pasou o mío? meu pai e el pasou a min, e teñolle cariño. Se quer algunha véndolla. Non fai Usted falta. non será cazador, ou? Gusta a caza. Home, pois mire, cazador sí. Por véndolle algunha. Cazador xa desde novo. Ah. Xa sempre me gustou moita caza, sempre É un me tirou. deporte moi Mira, bonito. falando da caza, ainda este fin de semana pasado fomos eu e uns compañeros da facultad. Ah. Marchamos a la Zamora, que timos ali un coto alquilado, non sabes? Os notas que teñen cartos. Bueno, é un coto pequeno, son 1500 hectáreas. Carallo. Bueno, hoy vamos. Marchamos para lá, pois matamos no fin de semana 100 palomas. Mensajera. Non lle exagero ni una, 100. Bueno. Como lle conto? Oíu. Sí, cuidado. Os ten que me levar a min un día con usted de caza. Non tiña pensado outra cousa. Eu aquí onde me Xa ve, compro ainda lle son un bo cazador, No, pero xa se lle ven a percha, home. O domingo pasado ainda fomos eu malo rapaz pequeno, o Antonio. Sí. É menos normal que había ali uns cazadores e axudáronos, senón non dábamos traído os coellos para a casa. Logo enchería un remolque de coellos, ou? Bueno, coellos non traíamos moitos. E logo? Que pasa que o Antonio deixou as luces prendidas ao coche desde a mañá hasta a noite e cando chegamos non tiña nin jota de batería o cabrón. Sempre hai detalles, home. Menos normal que había ali uns cazadores e empuxáronos. O coche, en vez de encender cunha batería, arrancou cunha pila. Ah, unha pila desas que teñen os mecánicos para arrancar os coches, non? Que pila do mecánico? Ui. Unha pila de cazadores empuxándolle detrás que estaba de cara arriba, puxaron ali como burro. Me cago na vida. Deixese de conto, home, deixese de conto que é usted moi pándigo cando que era, Sí, hombre. A ver, suba a manga que lle vou mirar a tensión aí no brazo, veña. Cala direita ou a esquerda? Se tal suba do medio. A do media hora xa lle sube pouco. No, creo que ben. Sube esa, Sube veña. esta, lo. Fa o favor, home, Dios mío, que paciencia que hombre con esta xente, Dios mío. Solo dan traballos. Como se rín as señoras a falarlle do verde aquí. Vamos a ver. Que é? Un neumático? Sí, home, sí. Está para lle mirar a tensión, home, non se preocupe. Esté Yo. tranquilo. Vamos a ver. Anda ao xeito, é? Aí Dios, está. que frío está eso. Pois soplolle un pouco, home, mientras lle do aire, veña. Dios. No, co que cobra tamén xa o podía ter que... Ei, para aí que me corta a circulación. Nada, non se queixe, Eso moito xa debe ter vicio. 2,5 kg. Nada, moito vicio, non se queixe. Outro día miraron ali na farmacia e dixe a farmacéutica, díxeme que tiña a mínima máis alta que a máxima. Ai, logo estaba bien tamén. Eso tiña que estar malo a parar. Sí. Escoita, pare. Que pasou? Pero, Dios mío, Que é? É grave? usted non ten pulso. Usted tiña que estar morto, Igual estou morto, mire ben a ver. No, porque... Eu polo que Póñalle pilas a ese atrapallado, a mau ter en FM. Eu non oi nada, home. No, as pilas vai con frío este no corazón, parece a mí. Co que cobra. Pare. Ah, bueno, Que ahora. Apareceu? Sí. Ele aí andaba. Va, Está ben? non se preocupe. Ai, anda ao xeito que me arrancou os pelos todos. Bueno, cara. todo é vicio. Madre que lo parió, hombre. Vamos a ver. É grave, ou? Non, Te ten a tensión un peliño baixa, pero bueno, non é para alarmarse tampouco. No, eso pasa- meto un par de copas de aguardiente a No, mañá. non lle meta copas de nada, non empecemos xa cos Bueno. copas, que non te as copas. Pues non lle meto logo. Mire, voulle mandar unhas pastillas, vale? Voulle mandar aquí unhas pastillas, isto toma unha pastilla todos os días en ayunas, Hai unas antes de almorzar. Home, por non vai ser despois. Se en ayunas, digo eu. Vale. Pero eso sí, non mar mezcle co alcohol. Por favor, yo pido.
O vir ao médico, o tabaco e o viño é o primeiro que che quitan, ainda que non sepan o que tes, o alcohol fuera. Bueno, porque usted é moito de ir á taberna, tomarlle a cerveza, despois a chiquita, despois o chupito, a copa de Vaya 1900... parando que estamos na televisión e depois collo mala fama no pueblo. No, pero Ti, as cousas recete, como son. déixese. Bueno, por baño as pastillas, tome máis e xa verán. Bueno, Maravilla. moi ben. Tu que teño que tomar moito tempo, ou? Eso tomeas, eu que sei... Se ve que nun mes e medio, 2 meses non lle vai ben, ou 3, ou cando tal, veña a cambillas, doulle outra cousa. Chaparrachano, así tamén certo eu, carallo. Se non lle vai ben, volve a cambillas. Non é que quer que Calquera día ainda má matar, hombre. No, non mato non, que mal erva nunca morre tamén, home. Non dá morrido. Bueno. Mira unha cousiña. Dígame. A consulta doxe se fai a favor, apunta Ah, aí, con home. todo iso dice... Como que? Apunta aí que salín No, correndo no, da no, casa e no. viña sin carta. Non lle podo apuntar, non, Se non. preocupe que xe lle pago o próximo día que veña, Non home. lle podo apuntar nada, porque sempre fai igual. Pero mire, eu non desconfíe de min, No, hombre. hai que desconfiar, marcha Eu sin xa lle pagar. pagarei. Coxe salín con presa, non trouxen a carteira, home. No, xentes aí e pague Mire, má consulta, marcha home. que teña puro que deixei o trator en doble fila e ainda mo a levar as rúas, home. Bueno, veña outro por día, aí. gracias. Dios, Inda home. por riba de aguantalo non págame, por favor. Que...